Santiago de Rubiás, a capital, por decirlo de maneira política, do Couto Misto. E aquí está Delfín, o último xuez ou, por decirlo de alguma maneira, primer ministro, presidente deste territorio, deste microestado que durante 800 anos foi independiente de España e de Portugal. Xa falamos antes, formado polas lugares de Meaus, Santiago de Rubiás e Rubiás. Bueno, estuvemos na iglesia, aí temos a iglesia. Este sitio no que está, vedes que é unha bancada, era onde se xuntaba de alguma maneira o Parlamento, onde se xuntaba o xuiz, os homes de acordo e outra figura máis que non recordo o nome, pero teño por aquí apuntado que eran os cabezas de familia ou os que tiñan dereito a voto da unidade familiar. Tiñan dereito a voto o cabeza de familia, se non estaba o fillo máis vello e se non estaba a muller. Claro, que interesante, fai o tempo que fai 800 anos atrás que as mulleres en Galicia en algunhas ocasións tiñan dereito ao voto. Veredes, logo veredes en fotos tamén, que na capa deste home figuran 3 chaves da Arca dos Acordos, que estuvemos fai un momento, que Mari, unha veciña de aquí, do lugar, nos enseñou, e era onde se guardaban os documentos de todos os acordos tomados. Ollo, tiñan que ser por unanimidade. Non valía acordos de 1/3, 2 tercios, ni medio tercio, era unanimidade. Aquí se xuntaban todos e se discutían hasta que se chegaban a acordo. Tamén había acordos entre o goberno do Reino de Portugal e do Reino de España, que naquel momento tampouco era o Reino da Galaecia. Si, se chegaban a acordos e dai se discutían. Incluso moitas casas, como tiñan capacidade de elixir a nacionalidade, puñía e moitas unha P de Portugal ou unha G de Galaecia ou unha C do Couto Misto. Podían elegir calquera das cidades. Pero isto xa falaremos. Agora, para facervos cortos, de que houve un pequeno estado entre Galicia e Portugal que durou a friolera de 800 anos e que desapareceu relativamente fai pouco, uns 150 anos. Me imagino que moitísimos saberíades del e outros, pois, diredes, non me fío de Xoán e va a decir o Wikipedia ou a Google a ver se é verdad ou non. Está logo.